A oferta un novo curso. Modesto Gómez impartirá mañá unha formación centrada nas últimas técnicas para vender máis incorporando a neurociencia. A Asociación Boirense de Empresarios non só desenvolve campañas para incentivar o comercio local, senón que tamén aposta pola formación. Por iso, maña desenvolverase un novo curso a través do que os seus participantes recibirán ensinanzas novas para intentar incrementar o seu número de ventas. Maña temos aquí na AVE un curso de neuroventas e impartido por Modesto Gómez, que é un profesional con 17 anos de experiencia no mundo da comunicación, do marketing digital, e estrategias de, de venta. Eh, bueno, é un curso bastante interesante para todo, para o que todo que queira asistir, eh, no que vamos a conhecer os 20 principios fundamentais das neuroventas. Unha forma nova e diferente de afrontar as ventas usando técnicas fundamentadas no sistema nervioso e a ciencia que o estuda. O curso está basado como aos últimos avances da neurociencia poden se aplicar aos procesos de venta, eh, como vender máis e millor, de forma máis eficiente. Eh, bueno, esperamos que que a xente o aproveite e o que co que disfrute. Serán 4 horas na que, bueno, na que intentaremos eh que resulte do millor eh forma posible. Esta iniciativa que se impartirá nas instalacións da AVE naceu dunha colaboración coa Cámara de Comercio de Santiago. Unha, son xornadas que a través da Cámara de Comercio de Santiago, a Cámara de Comercio de Santiago anualmente dispón de de xornadas de formación e, eh, eh, surxiu esta neste momento e, eh, bueno, parece unos bastante interesante. Vamos a ter outra similar baseada tamén no marketing en setembro. A formación que se impartirá mañá tratará os 20 principios fundamentais das neuroventas e comezará ás 10 da mañá e rematará ás 2 da tarde.